Vale, pois como dixen, eu tiña unha bicicleta dos 80 ou así, máis ou menos na casa para restaurar. No seu día empezouse a restaurar, desmantelouse todo, ao final quedou unha morea de merda. Estou planteando si restaurala ou non. Para moitos, isto seguramente se vos faga conocido, que a verdade é que o meu pobre, isto había que tapizalo outra vez. Está aí roto, máis por aquí. Pero bueno, isto seguramente a moita xente se faga conocido. Esta é unha GAC, unha motoreta, se non me equivoco é a motoreta 2, que está máis ou menos polos 80 ou así, foi cando saliu esta bicicleta ao mercado. A 3 penso que xa é máis rollo dos 90. E nada, isto desmontouse con idea de restaurar. Empezouse algo, a ver, estes muelles tamén están bastante ben. Así algunha pijadiña está bastante ben. Pero despois outras cousas, pois, foron quedando, aparte íbase facer, neste caso non eu, non o iba a facer, facelo o meu pai, íbase facer a modo que quedara ben, pero sin gastar moito, non? Eu axudei un pouco, por exemplo, estas cousas, querías en amarillo, bueno, pois pinteillas en spray, pero pintei todo. Pintei discos, bueno, a pedaleta na pintei eu, en papelina, pero o resto pintei todo. Bueno, a horquilla, isto, a moto no seu día foi roja, despois a brocha houve quen a pintou de azul, cando rescatou dun contenedor, daqueles anos que se tiraban as cousas ben, bueno, sempre había o que tiña algo de Diógenes, sempre rescataba cousas. Nada, os guardabarros, que isto ten guardabarros, que aquí este habría que soldalo, está aí roto. E despois isto, que os radios nada, estes radios habería que meter outros, están bastante mal, están oxidados. E despois moitas cousas, pois en todo caso habería que cromalas, eso de non ten outro remedio. E bueno, entre eso, supoño que isto é a tija, supoño, ou que sea, non sei, manetas, puños, aí está, puños originales, GAC. Aquí non andamos con caralladas. Vale, por outro lado, aquí está a churricleta, que é, bueno, o que sería chasis ou como queres chamar, a estrutura. Esta, pois, pintouse toda a spray. Lixouna neste caso o meu pai, a verdade é que estaba, que tipo de lixa xa non sei, posiblemente tea bastante gorda, pero o que sí que sei é que estaba bastante ben lixada no sentido de que se chegou bastante abaixo e deixouse no ferro, na chapa, como lle queres chamar, non tiña apenas óxido, de feito, eu xa non me acordo nin se imprimei, é verdade. Esta foi cando estaba empezando no da pintura, máis ben, cando me empezou a gustar o da pintura, ainda non fixera nin curso, nin fora a traballar, nada desto. Bueno, andaba xogando cos sprays, dentro do que cabe, pois era o que máis xeito lle daba ao spray. Nada, colgouse, deille aí o spray, deille unhas cuantas pasadas, hasta penso que lle dera 2 mans, porque claro, é un spray, o spray do disolvente e non hai Dios que o cubre. Claro, non cubría por eso, porque fijo que non lle dei nin imprimación, que este lle va dar. Deille sobre a chapa e daquela o amarillo non cubría. E nada, isto, claro, pero foi pintado todo, foi pintado tuerca, foi pintado todo o que non había que pintar, moitas das cousas, algunha cousa en papeleina, como as roscas estas, pero pois o resto, nanai. E nada, estas cousas habería que, en tal caso de querer restauralas, habería que facelo ben, pero claro, é o que pasa, as cousas desmontanse e tal, empénzase moitos proxectos e ao final faz todo unha merda, queda todo unha morea de merda, queda todo por aí perdido, aparte estas cousas que teñen casi de 40 e 50 anos, é o que pasa,
pois faltanche peciñas que non hai Dios que as encontre e cousas así, así que, bueno, miña idea era restaurala ben, e se conseguira que alguén me areara todo isto, arealo, chegarlle ben abaixo, eu non vou andar gastando aquí as uñas, nestes curros, a facelo ben, arear, o que haxa que arear, é dicir, estas cousas, pues, hai que limpalas, obviamente, isto con disolvente, toda a virgen, limpalo ben, sacarlle os restos de pintura, o que haxa que cromar, mandala cromar e facelo ben, o que haxa que arear, arealo e facelo ben, arealo, imprimalo e pintalo con unha pintura de xeito. Despois isto por aquí levaban as pegatinas, se houbera maneira de conseguilas originales, conseguilas, se non mandalas facer. E despois nada, a ver, é unha bicicleta e ao final é un pouco pola gracia de, bueno, vas para aí, daslle 4 pedaleadas, sácala un día e moita xente, pois, gira o pescozo porque foi a bicicleta na que andou o chaval, na que quixo unha cando era máis rapaz, ou que sea, porque isto ainda había tamaño mini, así que moitos dos rapaces seguramente anduveran nunha destas tamaño mini. E bueno, é un pouco por eso, non por o que me gusta a min, por dar unha segunda oportunidade, por así dicilo, a estes ferros dos 80, dos 90, todo eso, que a mí é o que realmente me mola. Se a tuvera que comprar, igual nin o facía, que foi como pasou co outra, non? A outra en verdade estaba bastante barata, pero o feito non foron os cartos, foi o comportamento do tipo, porque xa lle comprei outras cousas antes, xa se comportou daquela maneira, pero bueno, esas cousas tiña que comprar así ou así e tiña así. Pero isto máis que nada era unha caprichada, non foi nada polos cartos, nada disso. Esta, como está na casa, pois mira, para estar aí, ocupando sitio que ao final desmontouse e tal e cual, digo, e se non fora pintor, pois que igual quedaba aí ou iba para chatarra, non? Pero sendo pintora, polo traballo que me vai dar isto, eu penso que sería un choio bonito. Non porque miña pasión sean as bicicletas, eu máis que nada isto, sobre todo fago porque é un ferro vello e porque me gusta restauralos. Se fora unha moto, para mí mellor. Se fora un coche, pois ben tamén. Bicicletas tampouco é que me tire moito por elas, sin máis, en plan, andou en bicicleta cando tiña que andar que non tiña outra cousa, pero bueno, esta en verdade teño cariño por isto, porque ao final foi dun dos ferros dos que empecé, que gracias a Dios hoxe pues, dedícome a isto, porque está na casa e algunha vez tamén saquei, non? Tamén, eu que sei, é divertida, ten un sillón como un... Joder, casi que é a mitad da bicicleta. Eu que sei, pola gracia, non? De vela ben. Eu penso que pode ser bonita, aparte sei que é meu pai que vai gustar, que a meu pai estas cousas gustañe tamén, e aparte cando a colliu é por algo, leva un lote de anos con ela. E nada, un pouco por iso. E que obviamente voume centrar primeiro, quero acabar a Derby, quero acabar a Supercopa, que non lle falta moito, falta máis rollo, bueno, eso, estase poñendo a punto, 4 pijadas, papeleos, e lista. E despois, por outro lado, a FedEx, que a FedEx sí que ten moita guerra encima, esa sí que xa me teño que poñer hora ya de ya, e esa teño que poñela a funcionar porque sí, porque esa é para quedar na casa toda a vida. Así que nada, este é o Ferrancho. E nada máis. Aquí pintouse todo, pero todo. Eu son un artista, eu darme un spray e pintoche todo. Cadena e todo.